Entón, expliquei xa a regresión de, de tipo 1, que só se considerada a regresión teórica. Entón, xa vos comentara que o problema é que só podo especificar para un número limitado de puntos, só para os puntos que xa foran observados. Por exemplo, 2,5, nesta gráfica son incapaz de calcular a regresión de tipo 1 porque non teño ninguna referencia. Entón, como se salva isto? Pois sálvase propoñendo unha forma de funcional. Unha línea que me represente ben os datos, que se axusta, que podría ser quizás unha curva, un pouco curva, pero unha recta que encaixe no seu nivel tamén funcionaría. Unha recta permite representar o esquema de relación entre esas variables. Entón, decido primeiro que é unha recta e despois escollo a mellor das rectas posibles. Isto xa é unha diferencia con respecto a regresión de tipo 1, porque na regresión de tipo 1 non decidía nada, calculaba e listo. Aquí primeiro teño que decidir o tipo de línea e despois facer os cálculos. Vamos entón con este tipo de, co segundo tipo de regresión, regresión de tipo 2 ou regresión funcional. Isto é o que conseguiría con ese tipo de regresión. Entón, aí dibuxo unha liña recta, que é a que explicaremos, a que veredes neste curso. Pero podese facer unha liña recta, unha parábola, funcións potenciais, podese facer funcións de moito tipo. Non está limitado só a liña recta. A liña recta é a primeira que se enseña, posto que é máis simple, e outros modelos de liñas, outros tipos de liñas, podense transformar. Aquí, por exemplo, se aplicades logaritmos, sacades unha liña recta. Entón, a idea de regresión é así. A regresión de tipo 2, vos supoñedes un tipo de línea e os valores da variable i ideos obter sustituindo a variable x nesa función. Esa vai ser a idea. Vos construídos unha liña que modelice a vosa relación e a partir dos valores desa x, variable explicativa, ides obter uns variables teóricos, perdón, uns valores teóricos para a variable y, que é a variable explicada. Podes decir tamén que ides explicar o comportamento de y, dos valores que toma y, das súas diferencias, a partir do comportamento que están tomando os valores de x, simplemente por medio da función f que escollades. Insisto que neste curso hemos escollido solo a liña recta, pero que existen máis posibilidades. Entón, algúns conceptos que xa vos empecé a comentar. Esta sería a liña recta que imos fabricar, que imos calcular a partir dos datos. Aquí, os primeiros conceptos son as variables. Hai unha variable que se denomina variable independente ou explicativa. E a que proporciona información para predecir os datos da variable dependente ou explicada. No, na gráfica que vos poñían no vídeo de inicio da explicación, isto era a variación do PIB, isto era a variación da taxa de paro. Suponse que hai relación entre elas. E suponse que a variación da taxa de paro é a que, perdón, a variación no PIB é a que influye sobre a variación da taxa de paro. Isto é importante a hora de situar o que é variable explicativa e o que é variable explicada. A variable explicativa debe producir ou debe influir sobre a variable explicada, non ao revés. Está máis claro co tema de peso e altura. A altura influye no peso, non o peso na altura. Eso está claro. Por qué? Porque aumentando a altura, aumenta o peso. Pero aumentando o peso non se aumenta a altura. Senón sería moi fácil medrar ou reducir o tamaño e o adelgazaría e baixaría uns centímetros de altura. Entonces non, eso non ten sentido. Hai que ter claro cando se elabora un modelo que é a variable explicada, que é a variable explicativa e que é a variable explicada. Vai ser a explicativa a que influe, a que actúa sobre os valores que se producen na variable explicada. Calquera relación que propoñe, calquera regresión que propoñades ten que ter iso en conta. Entón, esas dúas variables, valores que poden tomar. A variable explicativa só toma un valor, os datos
traballades cuns datos e os datos da variable X son os seus valores observados. Os datos da variable Y son os valores observados da variable Y. Pero ademais, para a variable Y imos producir outros valores, os que se denominan valores teóricos. Simplemente acollemos os valores de X que temos, sustituímoslos na ecuación e obtemos un novos valores para Y, valores teóricos. Co cal, a variable Y vai ter dos valores diferentes. Os reales, observados, que son os que queremos modelizar, e os teóricos, que son os que conseguimos ca modelización. O ideal sería acertar, que os observados e os teóricos fosen iguales, non vai pasar, é raro que pasen, pero polo menos que queden o máis cerca posible. Entón aparece outro concepto, outra variable, o residuo, que é a diferencia entre o valor observado e o valor teórico. Digamos, é o que nos equivocamos en cada punto. Medindo o tamaño dos residuos, sabemos a cantidade de erro que cometemos ao facer a regresión. Entón, a partir das dúas variables de partida, temos 4 tipos de valores. Os observados das dúas, da variable X e da Y, explicativa e explicada, os teóricos producidos pola regresión para a variable explicada, e os residuos, o erro cometido, que é a diferencia entre os observados e os teóricos. Ben, entón, decíamos que o que nos interesa é construir esta ecuación. Entón, hai que calcular un valor de A e un valor de B. Como facemos? Ou en que nos basamos? O criterio que usamos, ou o noso objetivo, é que equivocarnos o menos posible. Iso significa que o residuo que consigamos ca nosa regresión sea o menor posible. Escolleremos uns valores de parámetros que minimicen este residuo. De que forma? A forma máis usada é usando o que se chama criterio dos mínimos cadrados. Elevando residuos ao cadrado, sumando todos esses cadrados, elevamos ao cadrado para compensar os positivos e os negativos. Entón, minimizando esa suma de cadrados dos residuos, escollemos aqueles valores dos parámetros A e B que fagan menores esta suma. Isto que se denomina criterio dos mínimos cadrados. Escoller os parámetros da regresión que fagan mínima a suma dos cadrados dos residuos. De acordo? É o criterio máis habitual na regresión. Ben, eso dalo, aplicándose totalmente ese criterio da lugar a unhas ecuacións. No, en xeral, digamos que podemos ter múltiples parámetros e queremos averiguar múltiples parámetros. Eu xa vos estou señalando só a recta que ten dous, que será o que imos ver. Pero podría ser que era un número, unha parábola dos de dúas, un polinomio dos de dous, e ten tres parámetros, por exemplo. Pero xa nos imos centrar no que interesa neste curso. Unha recta, ten dous parámetros, término independente e pendente. Se aplicamos o criterio dos mínimos cadrados, obtemos dúas ecuacións que nos dan un resultado para A e outro para B. E se resolvemos de forma teórica, obtemos estas dúas fórmulas. Co cal, chegamos á seguinte conclusión. Se temos uns datos de X e de Y, podemos calcular a pendente da recta facendo o cociente entre a covarianza e a varianza de X, mentes que o término independente é a media aritmética menos a pendente pola, perdón, media aritmética de Y menos a pendente pola media aritmética de X. Entón, estas serán as fórmulas que usaredes para, cando vos den os datos, obter os parámetros da recta. E coñeceredes a mellor recta para os vosos datos usando o criterio dos mínimos cadrados. Ben, con isto xa expliquei o xa introducín o tanto a regresión de tipo 1 como a regresión de tipo 2. Vou comparar agora un pouco as súas propiedades. Recordo-vos que aquí a regresión de tipo 1 produce solo puntos, aunque, bueno, aquí fixe unha aproximación por ordenador, que é algo que se está facendo habitualmente, de como podría ser unha ecuación de tipo 1 teórica. Pero na práctica vos calculades solo puntos. Este é unha regresión de tipo 2, unha línea. Entón, diferencias. A forma. A regresión de tipo 1 non ten forma, a priori. Non decidimos nada sobre ela. Simplemente deixamos que falen os puntos. Facemos o cálculo e non escollemos ningún tipo de forma.
Na regresión de tipo 2, antes de facer nada, hai que saber que tipo de ecuación queremos e hai que seleccionar o tipo de línea. Ben, tipo 1, como xa vedes, solo son algúns puntos. Hai zonas nos que non hai nada de regresión de tipo 1. Mentres que de tipo 2 é unha curva. A de tipo 1 é a que se considera a verdadeira regresión. É a que mellor aproxima os datos. Como podes ver nesta simulación, vaise movendo arriba ou abaixo en función de como estean os datos. De aí que sería que menor erro cometese. Se a podería descalcular. Sería a mellor aproximación. Pero, na práctica, o que usades os economistas son regresións deste tipo. Isto sería unha idea teórica da regresión, ou suelese interpretar como regresión teórica, e esta como unha aproximación. A aproximación con unha fórmula. Entón, resumindo, de tipo 1 non indicamos unha forma a priori, e só imos obter uns puntos nos cálculos. Pero tamén se considera a mellor regresión, se a regresión verdadeira, a que se adapta mellor ao comportamento dos puntos. Mentes que a de tipo 2 hai antes a priori que decir o tipo de línea, entonces estaba esta formada por unha curva, non só por algúns puntos salteados, e considerase como unha aproximación da verdadeira regresión. Ben, agora vou vos comentar como facer os cálculos para a regresión de tipo 2. É fácil, posto que é simplemente seguir as fórmulas. Entón, os cálculos da regresión, esta é a fórmula que pretendemos calcular ou crear, como queirades. Dados os datos de X, neste caso, os do exemplo que levo usando neste tema, e os datos de Y. Pero estes datos de X, estes datos de Y, que coeficientes lle corresponden? Que pendente, que término independente? Ben, calculase primeiro B, o que é necesario despois para a fórmula de A. Entón, simplemente a covarianza entre X y entre a varianza de X, entre a varianza da variable explicativa. Como xa as tiña calculadas, será simplemente B covarianza dividida entre varianza de X. Eso depende da recta positiva, polo tanto, cando aumentan os valores de X, esperarase que tamén aumenten os valores de Y. Canto vale A? Pois a media aritmética de Y menos B por a media aritmética de X. O sea, media de Y menos B por la media aritmética de X. Término independente negativo. Cualquiera de los dos coeficientes puede ser positivo o negativo. Simplemente indican cosas diferentes. O que suele ser más importante, AB, la pendiente de la recta, indica si hay una relación directa o inversa entre las dos variables. Por cada unidad de que aumente a variable X, eso será o que se espera que aumente a variable Y. Esa sería a ecuación da recta. De acordo, simplemente aplicando a fórmula covarianza entre a varianza da variable explicativa e a media aritmética da explicada menos b por a media aritmética da explicativa. Entón xa vimos o concepto de regresión, a utilidade que pode ter e a forma de calcularlo, por lo menos para unha regresión lineal. Entón o seguinte paso é ver que calidad ten a regresión que calculamos,
cando unha linha de regresión, unha arta de regresión é boa para os nosos objetivos. Como se mide eso? Basicamente a idea é cando acertamos máis, cando o erro que cometemos, recordamos que o erro é a distancia entre o valor observado de i e o valor teórico de i dado pola recta. Cando conseguimos minimizar estes valores, o axuste é bo. A recta que trabajamos é boa. Tamén hai outra forma de enfocalo. Nós estamos estudiando unha variable. Unha variable i, que vai ser a nosa variable explicada. Imaginade as notas dun grupo de estudiantes. Entón, queremos explicar por que son distintas dun estudiante a outro. Unha posibilidade é o número de horas que estudian. Pois queremos unha variable x, número de horas que estudian. Entón, isto é o número de horas que estudian, isto, notas que sacaron. Entón, vai ser unha influencia, pero non a única. Entón, o número de horas que estudian, en que porcentaxe explica a nota que sacaron? Iso vai ser o que a regresión conseguiu explicar de i. Mentre que outra parte que se debe a outras cousas quedou sin explicar. Esta tamén é unha idea que se desarrollará agora. Con esa idea é, nos facemos a regresión porque queremos explicar o comportamento dunha variable usando outra como interpretación. A variable nota en función do número de horas que se estudia. Está claro que algo vai influir. Entón, que a regresión que usa esa variable explicativa, eu vou conseguir explicar unha parte da variable i. E outra vez me queda sen explicar. Desde ese punto de vista, é como se estuvese facendo o seguinte. Eu quero explicar toda a variación de i. Dunha variable que coñezo de que teña os datos. Entón, separo toda a súa dispersión ou todo o seu comportamento en dúas partes. Unha parte que é o que explica a regresión. A parte que eu consigo explicar como funcionamento. E outra parte que me queda sen explicar. O que varían as notas deses estudiantes, unha parte explicas o número de horas que estudiaron. E outra parte explicarán outros motivos que eu non metín na regresión. Entón, separar a variación da variable explicada nesas dúas posibilidades é o que me permitirá decidir ou medir se a regresión é boa ou non. Entón, con ese punto de vista, teño a variable i, separo o seu valor en dúas partes. Unha parte que consigo explicar do seu valor e outra parte que non consigo explicar. O primeiro vai ter unha media aritmética que coincide a media aritmética da variable e outra que vai ser cero. A variable que me recolle a parte explicada pola regresión é a variable dos valores teóricos de i, mentes que os residuos son a variable que me recolle a parte sen explicar. E dado que son variables, e podo calcularles medias ou varianzas. Entón, para decidir se a regresión é boa ou é mala, imos traballar con estas varianzas. Estou estudiando a variación total de i, por lo tanto, que sería a súa varianza. E a regresión vai máis separada en dúas partes. O que consigue explicar, varianza debido á regresión, e a que non consigo explicar, varianza residual. Na maioría dos casos e dos modelos, cúmplese isto. No caso da línea recta que queremos estudiar neste curso, cúmplese. A variación medida pola varianza da variable que estamos a estudiar vai se separar en dúas partes. Varianza residual e varianza explicada pola regresión. O comportamento das notas do noso exemplo vai estar explicada en parte pola regresión con respecto ao tempo de estudio e en parte queda sen explicar. Entón, a idea é comparar estas dúas varianzas. A teórica, explicada pola regresión, e a residual, non explicada. Se a residual é moi grande, a regresión é mala, estaría explicando pouco do meu modelo, mentre que se a residual é pequena, estaría estudiando moito do meu modelo. Esta é a idea. Mido a varianza residual, a variación que me queda sen explicar da variable i. Entón, se esa varianza residual é grande, a varianza teórica, explicada por regresión, é pequena e o modelo é malo. Se a varianza residual é pequena, é porque me queda moi pouco sen explicar. E o axuste é bo. Isto ven
de analizar esta propiedade, que a varianza de i va ser separada pola regresión en dúas varianzas, a non explicada e a si explicada. E podo facer unha operación con ela, dividir todo pola varianza de i. Entón, quédame unha suma en porcentaxes. O sea, a suma do cociente entre a varianza residual e a varianza, máis a varianza explicada pola regresión e a varianza, vai ser 1. Desta forma, eu teño dous números que me din un número canto queda sen explicar e outro canto queda explicado. Collendo a parte que queda explicada, ese cociente vou chamar cociente de determinación en xeral. Calquera regresión de calquera tipo que faga e divido a varianza explicada pola regresión entre a varianza e o número que me dé o cociente de determinación. Se é grande, é porque estou explicando moito do comportamento de i. Se é pequeno, non estou explicando pouco. Ben, esta é a forma xeral. No caso lineal, que a nos é o que nos interesa, tendo en conta que a fórmula da liña recta é así, podes sustituir, podes operar, isto é o que nos queda. Estas serán as fórmulas que usaredes vos para decir se a regresión axusta ben ou non os datos. O coeficiente de determinación podese calcular como o cadrado da covarianza entre produto de varianzas, mentres que a súa raíz cadrada, que se chama coeficiente de correlación lineal, é a covarianza entre o produto das desviacións típicas. Con estes valores nos imos poder decir se a relación entre as dúas variables é alta e se a liña que usamos de regresión é boa ou non. Cando é boa? Pois cando estes valores son altos, porque están relacionadas ca varianza debida a regresión, ca varianza boa, ca parte explicada da varianza. Entonces, que valores poden tomar? Eso en primeiro lugar. Os coeficientes de determinación poden tomar valores entre 0 e 1. Nunca son negativos, nin por encima de 1. Isto é unha verdade fundamental, é algo que tendes que saber. Non vos pode ser un coeficiente negativo, de un coeficiente de determinación negativo, nin por encima de 1. É suspenso, a non ser que digades que sabedes que eso non pode dar, que foi un error de cálculo ou que sea, porque sois conscientes de que hai un fallo. De acordo? O mesmo para o coeficiente de correlación. O coeficiente de correlación é a raíz cadrada do coeficiente de determinación, entón toma valores entre menos 1 e 1. Como se interpretan? O valor do coeficiente de determinación, cando é igual a 1, implica a relación perfecta. Normalmente, os coeficientes están relacionados co tipo de ecuación que usamos na línea de regresión. Entón, din relación perfecta do tipo que estamos estudiando. Este, se isto é unha coeficiente de determinación lineal, este é r minúsculo cuadrado, se vale 1, entón a recta explica perfectamente a relación entre os datos. Hai unha relación funcional perfecta, non hai variación ninguna, non queda varianza residual. O coeficiente de correlación a súa raíz cuadrada pode ser positivo ou negativo. Se é positivo, hai unha relación directa, e se é negativo, hai unha relación inversa. No extremo oposto, que tomen valor 0. Eso quere dicir que a relación do tipo que estamos estudiando é nula, hai incorrelación. Podías existir outros tipos de relación entre as variables, pero non unha liña recta, que é o que estudiamos nestes casos. Habría que calcular coeficientes distintos. Entón, isto é a idea da interpretación dos valores dos coeficientes de determinación e correlación. A relación entre as variables e a bondade da regresión que facemos é máis grande cando máis cerca estea de 1, é máis pequena cando máis cerca estea de 0. Isto é o resumen. Vistos aquí nun exemplo, isto debe ter un, penso que un R cuadrado, quero recordar, de 0,7. Hai unha relación alta, non moi alta, pero si alta. Indica que unha parte da variación de i alta ben explicada por x. Mas exactamente, se R cuadrado, o coeficiente de determinación, é 0,7, significa que de todas as variacións que se producen na variable i, o 70% veñen
motivadas o producidas por los cambios en los valores de x. Iso é o que significa o coeficiente de determinación, r cuadrado. Porcentaxe de variación da variable explicada que ven explicada pola outra variable ou pola regresión. De acordo, para r cuadrado, r non significa eso. Realmente é un pouco redundante. A única información que nos dá o coeficiente de correlación é un signo. Podemos decir se relación é directa ou inversa. Pero o problema é, para decir se é boa ou mala a regresión, vale, di o mismo que o r cuadrado. Mientras que o r cuadrado aporta algo que non, é, que non aporta o coeficiente de correlación, que é a porcentaxe de variación explicada. Seguimos con estas gráficas. Esto debe tener un r cuadrado dentro, cerca de 0, porque prácticamente porque no hay relación. Entonces, o a variación de i ven explicada en casi un 0% por x. No tiene sentido, no tengo utilidad de una regresión aquí. Este es un ejemplo de dos variables que se relacionan de forma parabólica. Aquí posiblemente el r cuadrado esté cerca de 0, o r cuadrado lineal. Porque non hai unha relación lineal. Unha línea recta non explica nada. Sen embargo, iso non quere dicir que sean independentes. Isto é unha propiedade que teñen, que comparten os coeficientes de determinación lineais ca covarianza. Se as variables son independentes, a covarianza e o coeficiente de determinación e correlación valen cero, pero non ao revés. Isto sería un exemplo de variables con unha dependencia alta. E, sen embargo, a covarianza vai estar cerca de cero porque a relación non é de tipo lineal. Ben, finalmente, un exemplo de como se calculan eses dous coeficientes. Nos datos que estábamos manexando antes, unha variable x, unha variable y, que as súas correspondentes frecuencias, xa temos calculados as medias, as varianzas e a covarianza. Entón, simplemente, seguir a fórmula. Coeficiente de determinación lineal, covarianza ao cuadrado, dividido entre o producto das varianzas. O sea, covarianza ao cuadrado, dividido entre o producto das varianzas. Esto por esto. O 70% do que varía esta x ben explicado, perdón, do que varía esta y ben explicado polo valor de x. Que pasa con r cuadrado? Perdón, con r coeficiente de correlación. Podemos facer a partir da raíz cuadrada disto e poñerlle o signo da covarianza. Pero tamén se pode facer a partir da fórmula. R a covarianza entre o produto das desviacións típicas. O sea, raíz cuadrada do coeficiente de determinación. Covarianza dividido entre raíz cuadrada por todas las variantes, o sea, desviación típica de x por desviación típica de y. 0,83. ¿De qué me informa? Simplemente dos signos. ¿De qué relación? O sea, es alta porque está cerca de 1. Que mellor sempre se interpreta o r cuadrado, pero ademais o signo dinos que a relación é directa. Cando aumentan os valores de x, esperamos que vayan aumentando tamén os valores de y.